Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Ola, este ano no cole estábamos traballando as tradicións. Cada curso escolleu un tema e nos en terceiro decantámonos polos oficios tradicionais, que son aqueles que pasan de xeración en xeración. Melibea é unha abella que nos manda información cada semana e nos propón retos para que coñezamos os diferentes oficios, como a xardiñería, a cociña, a cestería. Comezamos polo oficio que está relacionado coas abellas e que se chama apicultura. Sabedes o que é? Pois sí, é o oficio no que homes e mulleres coidan dos paneis das abellas e fan que se sintan seguras. Temos unha libreta na que recollemos toda a información, como os utensilios que utilizan os apicultores para protexerse, como caretas, polainas, luvas e as que utilizan para traballar, rasqueta, cadro, afumador, levantacadro. Inventamos unha canción para Entroido na que falamos de todo isto. Gustaríavos escoitala? Na colmea hai moito enredo, todas teñen a súa misión. A raíña manda e ordena, traballan con ilusión. Zum, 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 non hai vagar, van o seu mes sen descansar. Abelliñas, abelliñas, traballando sen parar, con apicultores vos que as veñen coidar. Comer pan con agaimo puro oro natural, que nos dá forza enerxía para o día comezar. Con cuidado, vai revisando a colmea, protegido co seu traxe, colle o mes que tanto ansea. Zum, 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 con moito amor, traballando con ilusión. Abelliñas, abelliñas, traballando sen parar, con apicultores vos que as veñen coidar. Comezan con agaimo puro oro natural, que nos dá forza enerxía para o día comezar. Abelliñas, abelliñas, traballando sen parar, con apicultores vos que as veñen coidar. O melfán con agaimo puro oro natural, que nos dá forza e enerxía para o día comezar. E agora comezamos coa sección Sabías que? Como vedes, aprendemos unha morea de cousas. Hai moitas clases de abellas na colmea, pero que se dividen en 3 grupos: raíña, obreiras e abellóns, que son os zánganos. A raíña está no centro da colmea, porque aí é onde está máis quentiña. E as obreiras organízanse xenial, porque cada unha ten a súa misión. Unhas recolectan, outras limpan, outras coidan da colmea, outras fan o mel. Soubemos que as raíñas son as que poñen os ovos e que as abellas ogreiras son as que os coidan hasta que salen do casulo. Custounos moito saber que non pode haber 2 raíñas, só unha, e que se algunha máis quere ser raíña, pelexan entre elas para que a outra marche da colmea. Coñecemos as partes da abella, descubrindo que teñen un ollo sinxelo, pero outro composto por decenas de ollos máis pequenos e que só pican as abellas obreiras cando sinten perigo. Descubrimos
Sabemos que poden visitar máis de 3.000 flores cada día e que poden saír da colmea por primeira vez aos 21 días de nacer. E alucinamos comprobando que poden transportar 2 litros de auga ao día, levando soamente unha gota en cada viaxe. Queremos rematar lembrando a importancia que teñen estes seres tan pequeniños, porque nos ofrecen produtos naturais como o mel e a cera, pero sobre todo porque son moi beneficiosas para o ecosistema. Os humanos non sempre nos acordamos disto e estamos acabando coas abellas. Xa hai países nos que non existen por mor do cambio climático. E dende o Torre Illa despídense os abellóns.